Hoxe traemos un álbum ilustrado infantil que se titula Na procura da Illa do Tesouro, publicado por Triqueta Verde. A autora chamase Lizzie Stewart e ten xa publicado nesta mesma editorial algún outro título. Neste caso, os protagonistas son Matilda e o seu pai. Matilda é unha nena moi tranquila, que lle gusta que, bueno, que é moi metódica, rápida para facer as cousas, gusta o silencio, e seu pai é todo o contrario. Entón, un día deciden ir, bueno, porque pasar pasa non moi ben xuntos, a pesar de ser tan opostos. Entón, un día deciden ir á praia, porque Matilda leva un mapa do tesouro e quere, entre os dous, tentar chegar a ese tesouro, non? Que pasa? Que son tan opostos que, mentras van nunha barca para chegar á illa onde se supón que está o tesouro, o pai vai parando moitos sitios e, ao mesmo tempo, pois, vai descubrindo cousas increíbles, non? Maravillosas. Pero ela ten presa, ela quere chegar. Entón, a través desa viaxe entre os dous, imos descubrindo as distintas personalidades de cada un, pero como ao mesmo tempo se complementan. E a resolución, pois, bueno, un tesouro un pouco especial.